10.787 días despois, Juan Manuel Rei pon fin á súa etapa na alcaldía de Caldas. Ser alcalde deste pobo é, sin duda, unha licencia que me concedeu a vida e que estou moi agradecido. Proveño dunha familia humilde e estas cousas gustan moito e a min tamén. Así, visiblemente emocionado e arroupado por funcionariado e veciñanza, comezaba o aínda alcalde o seu balance do feito nestes últimos 18 anos no municipio. Di que a decisión estaba tomada dende hai tempo, pero que non daría o paso ata resolver logros que aínda lle quedaban pendentes. A decisiva dixo a confirmación de que haberá novo centro de saúde. É moi de aplicación un refrán portugués que di agua mole en pedra dura bate tanto que ata fura. E iso foi o que fixo o grupo de goberno. Fomos agua mole que batemos, a pesares dos atrancos que nos foron poñendo sucesivamente, non lles quedou outra que reconocer que hai que facer o centro médico porque máis non lles podemos pedir. Outro dos logros cos que marcha Rei é co compromiso de ampliar o polígono do Pousadoiro, da man de Zona Franca de Vigo e do Concello de Vilagarcía. Este domingo que ven, xunto co presidente da Zona Franca de Vigo e o alcalde de Vilagarcía, visitaremos a zona na que se vai a desarrollar un proxecto de ampliación do polígono do Pousadoiro. Todo o mundo sabe que unha das eivas aquí era a falta de a legalidade, por decirlo de alguna maneira, de algunhas instalacións industriais. Estos, de novo, 100.000 metros cuadrados, 10 hectáreas, caen no Concello de Caldas. E recoñeceu que tamén marcha con espiñas daquilo que non logrou neste tempo, en especial a apertura das pozas. As pozas é un tema que lleva demasiado retraso e que, a pesar de que podo dar 1000 explicaciones de orden político, de orden económico, non vou dar ninguna. Tengo que asumir que fui vítima de mi propia ilusión, que contaba con que eso estuviera mucho antes e non lo estuvo, e asumo el tema en primeira persona. Deste xeito, o socialista ponlle fin a 3 décadas de actividade política no consistorio, primeiro como concelleiro e logo como alcalde. Para Jacobo Pérez Gulín, o que será o novo rexedor da vila, deixa este consello. O único consello que sei é el mismo, que traballe arreo, que vai haber días moi bons e días moi malos, que os días veñen bastos detrás dun vir a outro, algún día marchará para casa cabreado e outros días moi contento. E apuntou tamén que el seguirá aí, aínda que doutro xeito, apoiando o seu partido e do lado de toda a veciñanza, porque bromeou 30 anos despois que máis e que menos na vila ten xa o seu número de teléfono pro que precise.